Para os primeiros clasificados na categoría Alevín masculina, Vila de Cangas Mecos, Narón e Cabo, Mecos caído sagado polo carreiro número 2, por diante de Vila de Cangas, Narón e Cabo polo carreiro número 4, está moi orientado, que Narón, Vila de Cangas polo 1, máis ou menos, vaya, Parque Cabo, guardaremos Carlos T nesta línea de boia, asegurado, solamente, porque se van a estar en la vida, muchas veces con máis claridad, con máis confianza de súa demarcación, en la miña posición, llega la línea de boia, parece que van a dar muy igualado, Cabo, de Vila de Cangas, por carreiro, 1 e 4, Vila de Cangas, agora seguir máis adiantado que Cabo, por este carreiro número 1, chega Vila de Cangas, ¡Bien, Cabo, bien! ¡Bien, Cabo, bien! ¡Bien, Cabo, bien! terceiro, Narón, e pechamos cun forte aplauso para Meco.